Quisiéramos facer, en primeiro lugar, un agradecimento e un reconhecimento a dous compañeiros, un deles non puido vir finalmente, o outro si está aquí agora, que abandonan a Executiva Confederal e que continuará con labores, tanto un como outro, continuarán con labores dentro da nosa central sindical, neste caso, que en sí está, e pídolle que suba, porque lle queremos facer un pequeno agasallo a Anxo Pérez Carballo. A outro compañeiro, Anxo García Torres, achegaremos yo nos próximos días. En segundo lugar, como vos galegos e galegas, cando se remata unha obra importante, cómprelle por o ramo. E o reconhecimento, a homenaxe aos compañeiros que deixan a Executiva Confederal despois de moitos anos de enorme sacrificio persoal, extraordinario compromiso, lealdade e coherencia inquebrantável con o noso país e coa clase traballadora galega, e que foron quen de erguer o sindicalismo nacionalista ate convertilo no que hoxe somos a CIGA. En condicións moi adversas, tendo todos os factores en contra, pero na firme determinación e na defensa e na crenza da clase traballadora galega e da nosa autoorganización como povo como o mellor instrumento para a nosa liberación nacional e social. Os compañeros dos que falo son, en primeiro lugar, Manuel Currás Meira, Meiriña, por favor. Xosé Francisco Miranda Vigo, por favor, sube tamén. Antolín Alcántara. Ramiro Ubiña. E o que foi durante 16 anos e o insustituível secretario xeral Suso Seixo. A seguir, o compañero Suso Seixo vai nos dirixir unhas palabras. Bueno, estamos, por razóns biolóxicas, por razóns de idade, tanto do noso proxecto sindical como por nós mesmos e mesmas, facendo un cambio xeracional que afecta a máis persoas que as que estamos aquí que fomos membros de Executiva, non? Entón, eu vou citar a outros compañeiros que están, penso que están aquí presentes, que veñen tamén de xubilarse, de deixar a súa responsabilidade en estruturas ben comarcais ou federativas, e que me parece que son exemplo desa xeración que se está producindo relevo nestes momentos, e eu pediríalle que subiran, porque entendo que este é un proxecto colectivo e que se ten que pôr de manifesto tamén recollendo, pois xa digo, esa solidaridade e ese agradecemento a todos e a todas que participaron nos inicios deste proxecto sindical. Entón, vou dando os nomes, entón agradeceríavos que fora de subindo aquí e compartirades con nós este momento. É o caso de Rafael, que foi secretario da Unión Comarcal de Pontevedra.
Vese que xa se acostumbraron á vida de xubilados que levan a cousa con calma. E Telvino Blanco, que foi o secretario da Unión Comarcal de Ourense. Non está. Bueno, parece ser que non, que o compañeiro non está. Moncho Losada, da banca, que foi membro da Executiva Confederal. Serafín Otero, que foi secretario da Unión Comarcal de Vigo. Lois Burgos, que foi membro tamén da Executiva Confederal e representante noso durante moitos anos no Consello Económico e Social do Estado. Compañeiro Milocho, que foi membro tamén da Executiva Confederal. Anxo Louzao, secretario da Federación do Ensino, que tamén a deixa. O compañeiro Piñeiro, que foi secretario da Federación de Alimentación, da FEGAN, que non sei se está presente. Non está presente. O compañeiro Moncho Boán, que levou o tema de internacional. O compañeiro Acuña, que a pesar de que sigue na executiva, quere escaquearse, pero é da nosa xeneración tamén. Acuña, Acuña. E como vexo que está aquí presente tamén un compañeiro que xa leva algún tempo xubilado, pero é tamén da nosa xeneración, como é o compañeiro Mera, pediríalle que subira tamén. Bueno, moi brevemente, unhas palabras que en algunhas cousas e cadra reitérome con respecto de algo que comentei no informe de onte, pero que considero, por eso o deixo aquí neste acto de despedida, tamén porque considero que é de grande importancia para o que é o futuro da CIGA. Non? Os que estamos aquí somos representantes dunha xeración que na década dos 70 e principios dos 80, en plena crisis económica e política, nos últimos anos da dictadura franquista, lanzouse a constituir sindicatos propios en diferentes sectores facendo valer o principio de autoorganización. A constitución destes sindicatos non foi algo espontáneo ou feito ao chou, senón froito dunha análise marxista da realidade socioeconómica galega, do papel colonial que cumpría Galiza no marco do Estado español e as condicións específicas que iso creaba no proletariado galego. Baixos salarios, alta precariedade, baixo peso do sector industrial, moita emigración, forte espolio do noso aforre da nosa enerxía, industrias de enclave e outras. Precisábase, pois, de organizacións propias que ofrecesen alternativas a esta realidade específica da clase traballadora galega e que rachasen, polo tanto, coa visión centralista e homoxenizadora e negadora desta realidade que tiñan as centrais sindicais españolas actuantes no noso país. No noso país, a loita do proletariado galego pola súa liberación como clase estaba e segue a estar íntimamente ligada á loita pola soberanía como pobo, non é posible acadar unha sen a outra. Todos aqueles sindicatos que se foron creando nese momento con procedencias diversas, pero todos eles fieles ao principio de autoorganización da clase obreira galega, claramente enfrentados xa daquela ao modelo de sindicalismo de pacto social que empezaban a practicar Comisións Obreiras e UGT, permitiu conformar ao longo destes anos o que hoxe é a CIGA. Estamos a falar, pois, dun proxecto sindical construído en circunstancias moi adversas,
un proxecto sindical diferente, alternativo, en claro confronto co poder político e económico, nunha nación como a galega, con moi baixa conciencia nacional e autoestima. Se nestas circunstancias conseguimos acadar o nivel de representatividade que hoxe temos, ate situarnos como primeira central sindical de Galiza, débese a nosa coherencia no traballo sindical e a entrega militante de miles de compañeiras e compañeiros. Todo este proceso leva-me a facer e compartir con vós tres reflexións. Temos que empezar por darlle moitísimo valor ao que colectivamente construímos nestes anos, ao que a CIGA representa no mundo do traballo en Galiza. A CIGA é un proxecto sindical que nos trascenda a nós como delegados e delegadas, como cadros e como dirixentes da central sindical. Penso que non exaxero se digo que hoxe a CIGA é un proxecto sindical que é patrimonio de toda a clase traballadora galega e do propio movimento nacionalista galego no seu conxunto, o cual implica unha especial responsabilidade no noso traballo sindical diario e tamén a hora de resolver as discrepancias ou diferencias que poidan aparecer no seo da central sindical. Unha segunda reflexión. Un proxecto sindical como o que a CIGA representa, o espazo que ten ganado no seo da clase traballadora galega só ten futuro e só é sostíbel se siga a ser fiel aos seus principios nacionais e de clase. Camiñamos cara un modelo de sociedade cada vez máis individualista e insolidaria, máis inxusta e antidemocrática, cunha forte ofensiva do capital á hora de recortar dereitos, precarizar o mercado laboral e debilitar a clase traballadora na busca de incrementar o seu poder e a súa marxen de beneficios. Nunha sociedade galega, ao mesmo tempo, cada vez máis españolizada, o cual para nós como nacionalistas non é un problema menor. Estamos a falar, pois, dunha sociedade na que a explotación e a loita de clase chega a estar moi presente. A necesidade da nosa soberanía como povo tamén, o cual non só non fai prescindível o noso proxecto sindical, senón que o fai absolutamente necesario e imprescindível. Terceira reflexión. Son tres nada máis. Remato. Un pouquiño amplas, pero tres. É fundamental, polo tanto, politizar e ideoloxizar os debates e as alternativas entre a nosa militancia e no seo das empresas. Falar da situación de dependencia de Galiza, das consecuencias que iso ten para o povo traballador galego e cales son as verdadeiras alternativas. Falar do modelo de sociedade que representa o sistema capitalista e a que intereses de clase responde. Ou falar da necesidade de conquistar novos modelos de organización económica e social que respondan realmente aos intereses da clase traballadora galega. Pero para levar adiante este traballo, compañeiras e compañeiros, é fundamental a formación e o compromiso político e ideolóxico co nacionalismo, coa conciencia de clase, dos cadros do sindicato, dos seus liberados e liberadas, dos seus dirixentes, pois sin eso non é así, á larga podemos terminar integrados e convertidos nun axente máis do sistema, como xa de feito está a pasar con outras organizacións sindicais. Por último, e abusando un pouco da vosa paciencia, xa que estamos nun acto de despedida, quixera rematar a miña intervención coa lectura dun pequeno poema que aparece no último CD da cantautora galega Sés, e do que é autor o escritor e xornalista uruguayo Carlos María Gutiérrez, militante perseguido, encarcerado e exiliado polas súas ideas políticas. Poema no que rendo homenaxe a aqueles compañeiros e compañeiras que caeron loitando por unha sociedade máis xusta. No movimento obreiro en xeral e especialmente, en particular, no movimento obreiro galego,
Temos moitos casos tamén, desgraciadamente, que sufriron esa represión e que deron, pagaron esa represión así mesmo que as súas vidas. É o caso de Amador Rei, Daniel Niebla e Moncho Reboiras. Este poema, ademais, por iso apetéceme compartilo con todos e todos vós, destaca valores fundamentais para o movemento obreiro, como son a perspectiva histórica e continuada da súa loita e o carácter colectivo e solidario da mesma. O poema di así. Vou decir no idioma que non é o noso idioma habitual, no que nos expresamos como ciga, pero é no idioma orixinal e, como todas e todos o entendedes, pois prefiro respetar o idioma orixinal no que está. Mi tumba no anden buscando porque no la encontrarán. Mis manos son las que van en otras manos tirando. Mi voz la que está gritando. Mi sueño el que sigue entero. Y sepan que solo muero si ustedes van aflojando, porque el que murió peleando vive en cada compañero. Os y as que comenzamos, e digo as que comenzamos porque tamén había unos inicios moitas mulleres que estuveron dando a cara por este proxecto sindical, e eu agardo que na próximo acto que fagades destas características haxa tantas compañeiras como compañeiros aquí acompañándonos. Hoxe os que comenzamos a primeiros dos anos 70 esta grande obra colectiva de autoorganización da clase traballadora como hoxe representa a CIGA, temos o firme convencemento de que a súa continuidade está garantida porque vive no traballo e no compromiso de todos e todas vós. Compañeiras e compañeiros, nada, decir que foi para mí un orgullo ser secretario xeral da CIGA durante estes 16 anos, compartir con todas e todos vós a loite e a militancia, e ata sempre moito ánimo. Thank you.